Moitas gracias a todos, queridos amigos, gracias por eso, queridos amigos, non hai color. Non hai color entre Arias Cañete. Amigos, nós propoñemos un pacto cos cidadáns, un pacto para seguir traballando, un pacto para seguir avanzando, un pacto para non volver ao pasado, un pacto para descubrir o futuro, un pacto para ser máis fortes, e sempre o propoñemos do mesmo xeito. Hai alguén que vai cambiando, cando lle interesa, cada certos anos, de socios. Hai alguén que iban co Partido Nacionalista Vasco e co Convergencia Unión. Agora, nin o PNV nin o Convergencia Unión queren pactar con eles e entonces van con Bildu. Hai outros que se decían que eran tan galegos que resulta que rachan dentro do nacionalismo galego e agora van con Izquierda Unida. Esos son os que van acomodando a chaqueta en función do ano en que toque votar. Nós sempre vamos cos mesmos. Nós vamos cos galegos e cas galegas. Nós vamos co Partido Popular de Galicia. Nós somos galegos. Vamos cos galegos e vamos a gañar cos galegos a estas eleccións. E iso é o máis importante que podemos decir. E iso é o máis importante que podemos facer. Nada máis e nada menos que quen nos vai do goberno de Europa. Vamos a decidir quen nos van a representar. A oportunidade, como sempre, vir a un dos concellos máis importantes de Galicia. El Arias, el esfuerzo que ha hecho Miguel, gran conocimiento, lo importante que es la ganadería en un o en Europa, el modelo es gastar lo que no tienen y dejar endeudado al país para varias generaciones. Que creer en Galicia es que a los pensionistas... Pero si es que lo que nos hemos encontrado no es de este mundo. Si es que, y luego ahora, claro, dicen, lo sabe bien mi compañero senador, cuando le decimos en el Parlamento, oiga, la herencia, dicen, no hablen de la herencia. La preparación de la gente. Por ejemplo, nuestros...